Ola, hoxe vou falar do libro O corpo de Cristo, a aclamada obra da ilustradora coruñesa Bea Lema. Este cómic fixo historia recentemente ao gañar o prestixioso Premio Nacional do Cómic, e por fin o temos editado na nosa lingua grazas a Astiberri. Pero de que vai realmente esta historia? Nel coñecemos a Vera, unha nena que medra nunha España e nunha Galicia que comenzaban a saír da pobreza, un contexto fortemente marcado polo catolicismo e a superstición. A vida de Vera cambia por completo cando a súa nai comeza a sufrir unha enfermidade mental grave. O drama real non é só a enfermidade en sí, senón como a contorna reacciona ante ela. Adela, a nai, negase a tomar a medicación oficial porque está convencida de que os seus males son un meigallo. A partir de aí, rituais de exorcismo, ritos populares e citas psiquiátricas obrigan a Vera a converterse na coidadora da súa propia nai. Mais alá da dureza do guión, o que fai que este cómic sexa unha auténtica obra maestra é que o seu apartado visual, Bea Lema, non utiliza un debuxo convencional. O estilo imita de xeito espectacular o tecido artesanal e as texturas de bordado a man. En resumo, O corpo de Cristo é unha obra que merece a pena ler. De verdade, non os vai defraudar.